seguimos adiante. O prometido de débeda, faise de rogar, é un home moi liado, me estaba dicindo que anda sin axenda. Polo tanto, bueno, Fran Reixa Villasení. Isto de Reixa xa ten que ir adherido a túa persoa vital. Fran, benvido. Hola, benvido. Bueno, tiña ganas de terte aquí porque Fran é un home vinculado e vencellado pois o día a día, ao mundo da cultura, ao mundo do comercio local e demais, con esa popular tenda Reixa, en fin, tanto o seu irmán tamén, hostelería, en fin. E dun tempo a esta parte, canto tempo xa coa Capitol? Un par de meses, 3, 4? Coa Capitol, no, a ver, empezamos programando, o primeiro día que programamos foi o 6 de xuño. 6 de xuño. Sí. Unha artista americana que se chama Eileen Jewell. Pero bueno, eu levo facendo cousas dende que sí, abriron, eso é verdad, eso é verdad, sí, eso é verdad. Eso é como a miña casa. Eso é verdad. Bueno, Fran, xunto co teu irmán Andrés, sí, con Carlos e Santi, decidiste de escoller as rendas dunha das salas que máis piropos leva dos asistentes e dos propios artistas, unha das 3 principais salas que ten o Estado a día de hoxe. Sí, a verdade é que é como un soño profesional, de verdade. Agora mismo, pois, era un pouco o meu top, non? Sí. E estamos moi contentos, tanto o meu irmán como eu, porque toda a vida levábamos, que nos dirá ter isto e tal e cual. E as voltas que dá a vida, sí, ¿no? Bueno, é certo que viñas programando un montón de historias. Sí, a tenda Reixa sí. É punto de entrada, de venda, de entradas, e de xestión en sí mesmo, porque eres un melómano. Sí, a ver, que a tenda facemos 20 anos, agora no 2025. E a sala abriu o 14 de novembro de 1935, vai facer 90 anos para o vindeiro ano. Entonces estamos preparando unha imaxe que vai ser Capitol 1935, sabes? Porque son os 90 anos. 90 anos, sí, abriu cunha película italiana que se chamaba Casta Diva. De feito, a nosa sociedade chamanse Casta Diva 35, en homenaxe a esa primeira película que se proxectou nos cines Capitol. Ti fuches a Capitol sendo cine? Sí, home, claro. Sí, para nós. Que peli viches aí, así alguna gran? Pois mira, eu vin Regreso al Futuro. Regreso ao Futuro aí? Sí, vin ET, Karate Kid. Vin sin poder ver a chaqueta metálica de Kubrick cos meus colegas, sabes? Porque era non recomendada a menores de 18, pero nos fóramos e, bueno, e salimos ca cabeza volada, claro. Mogollón de violencia, mogollón de... Por algo poñía 18. Sí, salimos dali, mima, descolocaos. E, bueno, sempre queríamos ir pa parte de arriba. Había o ambigú aquel, recordo miña nai comprarme chufas, non sei por que se vendían tantas chufas no Capitol, porque produto que a verdade é que non volvín ver en Compostela a venta. Por aquel entón estaba de moda. Sí, e a verdade que gustanos moito falar ca xente porque te fala dos seus recordos, a xente maior foi moito ao cine aí, claro. Entonces é un sitio moi especial da cidade e que quedara en mans de xente de aquí eu creo que é importante, pois sabes? Sí, pois sí. É unha institución dentro da propia cidade e agora reconvertida en sala de concertos e de eventos, non tanto en discoteca, que foi algo que se perdeu. Sí. E que non ides loitar por eso porque é unha batalla perdida, Fran. Mira, tampouco nos apetece voltar á noite, que va. Eu teño un fillo pequeno, quero disfrutar de outro tipo de vida. Vale. E por sorte o negocio funciona así como está funcionando. O que sí, pois estamos facendo as ultranoites, é dicir, recuperamos que volver a compañía chévere á cidade. Temos 5 sesións en Nadal, as 4 primeiras xa están agotadas, sacamos a venda a semana pasada e xa está a metade do aforo rematado. Estamos producindo moito, agora temos a Marcos Coll. Bueno, Marcos Coll está vivindo en Berlín, pero é un compostelano de pura cepa, gran amante do Obradoiro, bueno, é un músico dos máis importantes que temos na cidade. De feito, hai unha armónica que leva o seu nome da marca Hofner. E bueno, e vai ser un concerto especial o de Marcos porque vai vivir de Pedro, bueno, Jairo Zabala, vai estar Margatojo recitando un poema do seu disco, Uxía Pedreira, Adrián Costa, moitos convidados. Todo isto agora, todo isto vai ser chegando, o 14 de decembro, vai presentar o seu disco porque non o presentar en Compostela, o de Nómade. Despois o día 18 temos a Biznaga, que curiosamente eu onte deiteime moi cedo
tiña o móvil petado de mensaxes, que está Biznaga en el Broncano aí na tele, non sei que e tal, e eu estaba dormindo, a verdad que non vin... Eu estaba vendo, é certo. E témolos o día 18, que é outra produción propia, con un grupo de aquí que se chama Futuro Alcalde, de Telonero. Sí. E que estiveron unhas noitiñas do NH aí, bueno, todos lugares. Despois en xaneiro pois temos bandas moi interesantes, febreiro, bueno, a idea é facer unha produción propia, combinar con teatro, con monólogos, música sí, pero tamén outras disciplinas artísticas, sí, ¿no? Sí, e bueno, intentar apoiar en todo o que poidamos as bandas locais e as bandas galegas, teño un oco, sí, porque moitas veces era o desexo tamén dunha banda local estar aí en riba dunha pedazo sala Capitol. Sí. Vanse das circunstancias, non? De que poidan facelo. Sí, a ver, é o que nos apetece, decir, vai, Biznaga, pois metimos a Futuro Alcalde, o máis posible é que a sala estea chea. Contábamos con que iba a ir moita xente, pero co de onte, que eu non pensaba que houvese o de onte, pois eso é un punch, ¿no? De feito, mirei e dixen, ostra, a ver, vou mirar a ver cantas entradas se venderon e tal. Houve un boom, e houve un boom, sí. Depois Bayuca, esgotado o 23 de xaneiro, esgotado o 24 de xaneiro, esgotado o 25 de xaneiro, como vai o 26 de xaneiro, nova data? Vai como unha moto. Que pasada, Sí, a verdad que é unha pasada que 4 datas, ao final son 3.200 persoas, un grupo de aquí, bueno, importante, creo que de Catoira o rapaz, cando era moi noviño, viñan pola tenda, estaba sempre na tenda ali falando comigo, e agora, pois mira, está facendo 4 datas de Capitol, enchendo as Ramatás a Riviera en Madrid. Joder, ten moito mérito. Xoel, as 2 datas tamén esgotadas, Lofos Lesbian, bueno, que está funcionando moi ben. Non sei se temos a impresión de que últimamente a última etapa, antes de collervos as rendas, era moito concerto externalizado e agora ides apostar o que estás dicindo agora mesmo, non? Por esa produción propia, por traer artistas vos mesmos e encher de cultura, de ocio e de benestar pois a vida dos composteláns, dos galegos e da xente que queira vir. É unha das premisas que tiña desos 4? Sí, a ver, a aposta tamén de Santi e Carlos por nós é porque nós levamos moi vencellados ao mundo da cultura, non musical, senón tamén teatral. Nos estivemos traballando na Sala NASA tamén, facíamos a programación musical, non sei cantos anos estivemos. Veunos moi ben estar ali para ver moito teatro, ver moita... Tamén estábamos moi vencellados a Sala Galán, que eran, sabes, foron uns momentos da cidade moi especiais, porque pois o teatro que programaban era moi interesante, a música, e, bueno, un pouquiño é o que queremos recuperar. Sí. Un home vencellado, están vendo agora mesmo, están escoitando, voz característica tamén, o están vendo, vencellado ao mundo da cultura, de que concerto ou concertos te sintes máis orgulloso de, mira, trouxen isto a Compostela, joder, que foi, non sei se doado ou difícil, pero... Pois mira, había unha banda que se chaman The Remains, unha banda dos anos 60, que estiveron tocando de teloneros dos Beatles durante, non sei se 12 ou 14 actuacións na xira americana dos Beatles, e facían tamén de banda pois das Ronettes. Eles eran os músicos das Ronettes, e era unha xente moi humilde, moi... E ese foi un concerto moi especial, porque fóramos comer o antigo Vilas, que curiosamente pois o Coliving agora, que tamén ten que ver con Carlos e Santi, recordo que estaba Fraga arriba comendo, entonces lle decíamos... Iba moito por ali, decía. Sí, lle decíamos, pois mira que está o presidente da Xunta arriba, estaban todos os guardaespaldas e tal, e nos abaixo pois ali comendo. Nos pediran ir comer a tacita de Juan. E dicía, joder, estos como coñecen... Viñan con xa recomendación sí, porque externa. O cantante tiña unha banda de country e tocara ca súa muller no teatro principal, e polo visto penso que os levaran ali, entonces gustáralle, e dicía, estos como coñecen a tacita de Juan, porque aquela ainda as redes non se movían como agora, e dixen, mira, vou vos levar a un sitio que eu non coñecía a tacita de Juan, entón dixen, vou vos levar a un sitio que está moi ben e tal, e leveinos o que era o antigo Vilas. Despois os Pretty Things era unha das bandas favoritas de Joey Ramone, tamén moi especial, bueno, moitos concertos moi especiais. Sempre saíndote do mainstream, hai algún artista ou estilo quizáis que non teña cabida na Sala Capitol ou a priori
podemos ver calquera estilo? No, calquera estilo. Home, sempre vamos a cousas que fagan apoloxía a cousas que evidentemente non estamos con eso, o vamos a vetar. Claro. Sabes? Violencia de xénero, pero despois os estilos non, aínda que non nos gusten esos estilos, ten que ter cabida todo. E a ver, hai estilos, pois, por exemplo, a ver, unha fonte de ingresos da sala son as barras. Hai estilos no que as barras non funcionan moi ben, pero tens que pensar que o teu futuro público tes que ir sembrando, claro, sabes? Agora claro. Un público mo mellor máis novo, que van Sí, a ver esa... que non teñen os recursos quizáis para... Sí, ou tampouco están educados como nós nesa cultura do bar. Tamén. Nos quedábamos nos bares, quedábamos en bares porque nos gustaba a música que poñían ou no Berberecho, ou en algún bar das galerías, ou na zona bella. Sí. E era un pouco, xa non tiñamos nin que mandarnos whatsapps, que non había, xa sabías, Álvaro vai a estar a esa hora nese bar. E ibas aí e xa... Agora é outra forma de quedar, pero é o futuro. Entonces teñen que coñecer a sala, disfrutar da música e nun futuro pois serán os nosos futuros clientes. É verdade. Penso que cando nos enteramos, penso que foi Xavi San Martín no Correo Gallego, bueno, a foto dos 4 na Sala Capitol, cando te vimos vencellado a ti e o teu irmán, penso que nos alegramos, ¿no? Os picheleiros de nacemento, outros que somos de adopción, penso que nos alegramos porque a Sala Capitol este nesas mans, ¿no? Notaches ese cariño, esa... Sí, bueno, notei e o seguimos notando, todos os días nos están felicitando. Eu, a ver, tardei meses en asimilar que tiña as chaves da sala. Sabes, que para mí, sí, moitas veces quedome fora mirando a fachada. Embelesado aínda. Sí, a verdade me emociono moito, tío. Sí. É unha pasada, bueno, falamos moito con Fran, co antigo propietario. Tamén, fixo un traballazo, Claro, entonces, non sei, é moi emocionante, a verdad. Que sigues emocionado, se te nota aí, sí, hai emoción por... Que bonito tamén, que despois de tantos anos, de tanta programación, que un pode estar canso precisamente de todo isto, e de que o seu desexo fora nun momento xestionar e encher de cultura a Sala Capitol, pero un va tendo anos, vai tendo familia, pero hai que darche os parabéns a ti e o teu irmán. Que digo o teu irmán? Ten a mesma... Sí, meu irmán está moi contento tamén. Esa conexión que... Todo o que estás dicindo podría contar el coa mesma emoción, non? Sí, igual. A ver, meu irmán pois fai outro traballo distinto que eu, é máis as miñas relacións públicas, anda máis por aí pola zona... É máis visible o teu irmán, eso é verdade. Sí. Que estás máis aí en momentos puntuais. Sí, el ten ese punto máis nocturno, eu quedeime no punto máis diurno. Yin e yang, un pouco tamén, que tamén fai falta. E depois o arroupe de dúas persoas que nun primeiro termo non estaba vencellados o mundo da cultura, pero que tamén fan posible que isto saia adiante, non? Sí, a ver... Santi e Carlos. A Santi non coñecíamos a Carlos, porque Carlos era cliente da Reixa, levaba moitos anos vindo por ali, el tamén tocou nunha banda punky que se chamaban uns Dirty Barriguitas, era batería. Bueno, e agora teñen, bueno, agora non, xa fai tempo teñen unha banda que é a Mestre Band, para a súa empresa de Mestre Lab, e todos os anos fan actuacións aquí e van a actuar o día 13, o 13 e o 12 de decembro na sala. Pois queda tamén recomendado. Falan moi ben da sala. Máis alá do desexo e demais, da sonoridade, da equipa que ten, da luz, da iluminación, punteira tamén, non? Eso tamén hai que poñelo en valor. Sí, a ver, eu fai pouco pois estiven en Barcelona na Sala Apolo, que me encanta, fun a Valencia a ver outra sala, e, bueno, e a verdad que é unha sala que xa coñecen por toda España. Hai músicos que para eles é a súa sala favorita, como Quique González, que sempre que fala e moitos artistas pois lles encanta, están moi a gusto. É unha sala onde podes ver o concerto dende calquer punto. Bueno, está feita con moito gusto. Aí Fran Sanín fixo un bo traballo. Sí, sen dúbida. Está moi ben equipada e a podemos disfrutar moi ben. Algún desexo, claro, desexo da Sala Capitol, desas chaves, aí no chaveiro e demais, algún desexo de, mira, vou con calma, pero gustaríame que este artista, este grupo, estivera pronto na Sala Capitol. Algún desexo que agora pois sexa máis accesible pola xestión propia, non? Por mudar as datas, guardar unha data concreta, agora todo é máis doado. Gustaría che ter alguén... Bueno, non me importaría ter os Rolling Stones,
Pero eso é imposible. Non digas imposible, bueno, Fran. Nunca non se digas sabe, imposible, nunca ¿no? se sabe. Será moi complicado, pero imposible, non? No, a Ray Davis, o cantante dos Kings, pero non está tocando. Eu que sei, hai... Gustaría meter a Paul Weller, pero Paul Weller solo. A Caetano Veloso, por exemplo, ou a Gilberto Gil. Sabes, hai así moitos artistas, e artistas cos que disfrutaría eles solos, porque Caetano Veloso vino en Castrelos solo e que non necesita, é dicir, son tan bons músicos que eles ca guitarra e as súas cancións, iso é unha maravilla. Oye, tes algún artista que lonxe de teros entre os gustos musicais ao final, grazas a verlo en concerto, dixeches, pues mira, pues igual non mercaría un disco, pero vaya sorpresón. Que a veces soe ocurrir, con bandas que non tes moito contacto. Pasou algo así? Non sei, a ver, fai anos en Vila García nun festival destos do norte, empecé a escoitar Que é moi bo para esos festis tamén, que teñen aí un sinfín de estilos. Empecé a escoitar unha banda, uns violíns e tal, e había unha banda que non coñecía, que é Divine Comedy, e a verdad que me quedei alucinado co concerto. Mira, ese sería outra banda que me encantaría ter na sala. Sí. Máis homes que mulleres, Fran? A programación da Sala Capitol en xeral ten máis homes que mulleres? Buscar... Pois non me fijei eso. ¿No? Sabes que pasa? A min cóstame moito eso de homes e mulleres, porque pola miña educación, sabes, eu sempre estiven educado na pariedade, entonces a veces esa discriminación me resulta chocante, aínda que creo que é necesaria, desgraciadamente. E non me fijo en eso, sabes? Para min somos iguais, entonces sí, non unha programación do que vai chegando, claro, cóstame fijarme en eso, cando claro, para min é todo o mundo igual. Sabes? Un chino, un negro, un blanco, unha muller, un home, todos somos igual de válidos. Vale. E entonces cóstame, pois non me fijei se a nosa programación hai máis mulleres, máis homes, sei que hai mulleres porque pois fai pouco estiveron as fillas de Casandra, van a estar as Ginebras, estiveron Tanxugueiras, tal, eu creo que está un pouco equilibrado, pero non a propia industria en sí mesmo, non? Que ao final é un reflexo da propia industria musical e demais. Ides ter algún ciclo pensado específico de algo, ides crear así esas sinerxias, non festi, ou sí, pero ciclo, non sei se monólogos, está en vista? Sí, a ver, imos facer un ciclo de blues que xa se facía anteriormente. A min gustoume moito o traballo que fixo José Víctor Caró en Santiago, cando estivo aí no Auditorio de Galicia, pois foi o traballo que fixo na cultura, para min estivo moi ben, porque doulle cancha a todo o mundo, moitos estilos, moitos programadores, e houve unha actividade moi interesante. Entonces imos recuperar un ciclo que tiña el de blues, que era o Blues Night. Ímolo a recuperar, porque hai moitas bandas de blues que imos programar. Despois queremos facer un ciclo tamén que se vai chamar Os Novos, e aí terá cabida o que pois os monólogos con música, un pouco hai unha mezcla. Aí, tal. Sí, Os Novos pois é unha homenaxe a unha serie que había na Galega cando éramos pequenos. Eu non sei como a podía ver, porque era unha macarrada e creo que era moi porque pequeno. Porque había menos prejuicios seguramente antes. A veía co meu irmão na Galega, debía ser o ano 82 ou 80 algo, e era moi punky e bueno, e é como un guiño aí a nosa época. A dobraxe era impresionante, era moi simpática, porque claro, era unha serie inglesa que falaba de cidades, povos ingleses, e na traducción pois che falaba de Coirós, e o Carballiño, non sei que, tal. Ti que pensas que estás nunha residencia universitaria como Burgo das Nacións? Claro, e era rollo que entendía só a xente que vivía. Claro. Moi localista, moi... Sí, era moi graciosa a dobraxe. Que bueno. 20 anos a Sala Capitol, 90 a Sala Capitol, 20 a Reixa. Sí. Como vai a Reixa? Ben, eso tamén... Bueno, vamos aguantando. Cambiaste desde bueno, ou ampliaste desde mellor, non? Cambiaste desde ubicación. Sí, estamos no que era a antigua Confitería Alaska. É verdad, sí. E bueno,
y ahí, campeando este temporal de compras online y de tal, pero bueno, vamos aguantando. Sí, bueno, sí, somos bastante pejilleros, non poden con nós. Bueno, que interesante, longa vida a Sala Capitol, todo o seu pasado hai que agradecer as diferentes etapas, e todo o que nos ofrece a Sala Capitol, que, como digo, moi fructífera, moi activa, con ciclos que nos acabas de adiantar, cousa que agradezo, con concertos que tamén están a piques de vir. Sigan a Sala Capitol en redes sociais e, por suposto, pues, botei unha ollada aquí a Radio Líder, a Radio de Compostela, pues, que vos imos informando de todos os concertos que non son poucos. Podo decir algo máis? O que queira, Fran. Bueno, temos encargada a imaxe do 90 aniversario a unha ilustradora galega que se chama Rebeca Losada, que, bueno, fai uns traballos moi interesantes, moi chulos. Traballa moito con Xoel López, fai imaxe para o Náutico de San Vicente, para festas que se fan por a festa da Meixa de Carril, tal. Non sei, nos gusta moito como traballa. É unha ilustradora que coñecemos dende moi nova. Viña polo bar tamén, pola tenda. Entonces, e bueno, o ciclo dos novos está Roy, de Homens, facéndonos e un pouco a idea é traballar cos ilustradores de aquí, sabes? Facer esas sinerxias de... Facer velocidade tamén un pouco, Sí, nos gustaría facer unhas sinerxias de que os cartéis tamén os vayan facendo no 90 aniversario, pois ilustradores e ilustradoras que vayamos coñecendo, bueno, que coñecemos e tal, sabes? Esa é un pouco tamén a idea. Bueno, falamos da tenda, a Reixa hai un bar emblemático, vamos, sí. que están en todas, os irmáns... É que é normal que vos acuñen Andrés e Fran Reixa, é que... Sí, a ver, é un pouco... É que so o primeiro apelido xa... A min agora o que me costa é decir que son Fran de Capitol, porque para mí Fran de Capitol ainda era Fran claro, o anterior. Eu teño Fran Reixa. Sí, vale. Sí, Fran Reixa. É que estás así na mitade, bueno, na mitade non. Fran Reixa, sí, non amoso o número, sí, pero sí. É que estás así, Fran Reixa Capitol, polo menos, ¿no? Podes agora, primeiro e segundo apelido, Fran Reixa Capitol. Podes amosar o número que o debe ter medio Santiago, non te preocupes. Eso é verdade tamén. Fran, pois parabéns, de verdad, por a ilusión, por encher de cultura Santiago de Compostela, a capital principalmente, por ter ese bon rollo tamén, en consonancia con outras salas que hai e demais, todos teñen o seu oco, o seu espazo, e por encher, como digo, de música, de ocio, de cultura e de diferentes espazos, porque é un espazo moi versátil tamén. Outro día estaba aí nunha presentación dunha ruta de viños e demais da Xunta de Galicia, tamén un espacio moi permeable para poder facer este tipo de presentacións. E xa a última, Fran, que deixo que te marches deste estudio. De cara concretamente a data de fin de ano, Nadal e todo isto, vai haber algo específico, puntual que poidas adiantar, non sei se de aperturas Mira, este ano para Andrés e para min é coñecer a sala, porque como non sabemos como funciona, entonces o fin de ano vai ser como se fixo habitualmente. Bueno, vai vir unha empresa de DJs que se chama Mass Music, que tamén son coñecidos e pinchan moi ben, e as entradas se iron á venta e tardaron 6 horas en venderse, están agotadas. O sea, está todo xa rematadísimo. Sí, foi unha pasada. Foi poñelas e bumba. Na noite de fin de ano estamos a falar? A noite de fin de ano. E despois para os outros días temos as ultranoites. O 27, o 28, 3, 4 e 5. E, bueno, e hai concertos programados, creo que Rodrigo Cuevas, o que pasa que está esgotado tamén. Hai que bulir, para pillar as entradas, porque... Sí, hai que espabilar, sold out que se di, esto de entradas agotadas, que porcentaxe, pero moitísimo. Sí, eu creo que a metade da programación que temos anunciada están cas entradas esgotadas. Total. Pois eso é bo síntoma tamén, non? De que temos un lugar ao que nos gusta acudir. Sí, a xente lle apetece. Nos apetece ver música ocio en xeral. O noso gran reto é o verán. Sí? Nos gustaría programar en xullo, o que pasa que, claro, en Compostela a xente en verán, aquí o clima, tal, a xente lle apetece praia, sol, terrazas... Pero bueno, a ver, piano. Pois estaremos atentos a ver ao que ocurre. Fran, graciñas por vir. De nada, vos. Que nos veremos próximamente en algún concerto na Sala Capitol. Moitas grazas por convidarnos. Grazas.